Que sorte temos! En galego os produtos non se encarecen, porque encarecer nunca é un verbo pronominal. Aquí as cousas encarecen, simplemente. Non necesitamos o pronome sempre a nada. Encarece a gasolina, encarece a luz, encarecen os alimentos, encarece todo. E o mesmo pasa con abaratar. As cousas en galego non se abaratan, abaratan e listo. Dígocho eu.